Foron varios os particulares que deron aviso ao 112 pasadas as 2 da madrugada ante a virulencia do lume, visible dende toda a fachada marítima. A rápida intervención dos bombeiros evitou que as lapas se estendesen por todo o material de pesca, logrando recuperar unhas 80 nasas das 130 afectadas. E sobre as queimaron sobre 130, que contaron aí, máis ou menos, sobre 130, e algunhas que xa se sacaron e algunhas que ainda quedaron. E sabemos que este material que está feito a NASA, pois, arde moi de contado, non? Sabemos que é petróleo puro e iso arde moi de contado. As perdas máis ou menos é o que valen as nasas, bueno, hai que botarlle contas tamén ao cabo e iso, pero sobre 3.500, 4.000 euros que perdeu, das que tiña aí, e agora outros tantos que ten que gastar para comprar outras, non? Ata a zona desplazáronse tamén efectivos da Policía Local e Nacional que colaboraron cos bombeiros no operativo. Traballan agora na investigación dos feitos ante a sospeita de que o incendio puidera ser intencionado. Aquí xa estuvo a Policía tamén, estuvo de noite, estuveron ao parque estuveron apagando o incendio, a Policía Local, a Policía Nacional, pero claro, o que hai que saber agora é que a investigación van a levar eles a ver que foi o que sucedeu e con este incendio logo, non? Porque sabemos que con unha colilla ou con petillo é ás 2 da mañán que iso é casi imposible que hubiera sucedido. Eso que non arde con eso, aquí tuvo que ser intencionado de alguma maneira. Este novo suceso volve dar a razón aos usuarios do porto sobre a necesidade de incrementar a vixilancia. Dende a confraría levan anos demandando o peche dos accesos e a contratación de persoal na quenda de noite para evitar roubos e actos vandálicos como o que vende a acontecer. E xa levamos tempo reclamando e dicindo o que temos que facer. Agora, aquí, as outras máis, nós como mariñeiros non temos máis poder, é o que temos, é o que vimos reivindicando, o que vimos reclamando. E estuvemos reclamando cierres e cerramos as portas dos pantaláns, pero sabemos que este puerto está aberto ao público a todo o mundo, non somos capaces de protegelo, é inviable. Estuvemos aí co tema da xabola, que xa había personas ocupas, hubo de todo, e aquí nos roubos, hubo actos vandálicos,